Truco! Neste tutorial imos ver como eliminar páxinas dun PDF de forma fácil e rápida. Por exemplo, temos este PDF das unidades da Xunta que é moi longo, son 40 páxinas. Eu só quero que estuden as primeiras páxinas, entón, en vez de subirlles á aula virtual todo o documento, quero editalo, eliminar certas páxinas. Como fago? Temos diferentes formas. Seguro que coñecedes páxinas como PDFscape, onde nos permite subir o arquivo eliminar, como I Love PDF, Small PDF, PDF to go. Todos funcionan igual. Seleccionaríamos o arquivo, o ficheiro, e aquí teríamos unha previsualización de todas as páxinas, borraríamos as que non nos interesen. Agora prememos en guardar como. Descargar. E xa estaría aquí as miñas primeiras 7 páxinas. Tamén podemos facelo sen necesidade de ir a ninguna páxina web. Simplemente abriríamos o documento PDF, premo en Archivo, Imprimir, e aquí escollo isto, Microsoft Print to PDF. Escollería aquí as páxinas que me interesa, que era da 3 a 7. Premo en Imprimir, poño un nome e gardo. E aquí vemos tamén como agora están 5 páxinas só. Lembrade que con este mesmo proceso, o de imprimir, podemos guardar, por exemplo, unha imaxe como documento PDF tamén.